Benvides ao proceso creativo de Pingando. O interesante da educación menstrual e sexual é que podes abordala desde múltiples disciplinas, desde bioloxía, antropoloxía, psicoloxía, arte e calquera cousa que se che ocorra. As miñas ideas normalmente son temas ou dos que me apetece falar ou dos que penso que as persoas poden ter curiosidade ou certas dúbidas. Pero igual que se poden abordar estes contidos de diversas maneiras, as ideas tamén poden vir de diferentes vías. Ás veces é algo máis planificado que nace de observar as dúbidas que xorden na sociedade, mais noutras ocasións as ideas aparecen de maneira espontánea. No meu caso, moitas desas ideas espontáneas tamén precisan espazo para nacer, polo que moitas veces aparecen cando estou soa e en calma. Pero ás veces tamén é unha lectura que me recomendan na miña libraría de confianza, un libro que levo esperando meses e que acaba de saír, ou simplemente de lecturas que se foron acumulando no meu estante de libros pendentes. Outras veces, o punto de partida é unha conversa cunha amiga que me di que cando está menstruando ten máis dor nas costas, e iso lévame a pensar se existe relación e cal podería ser. Unha vez que teño o tema do que quero falar e as preguntas que creo que se poden facer sobre el, comezo a buscar persoas coas que podo falar ou documentación que podo utilizar para coñecer máis sobre o tema. Isto implica un longo proceso de lectura. E cando xa teño todo o que quero, procedo a escribir o guión e a facer as entrevistas que precise. Con respecto aos materiais que utilizo, podo dicir que teño dúas cousas decentes, o micro e a cámara. Pero sí que é certo que hai veces que a vida se volve máis caótica e acabo gravando co móvil e non pasa nada. No caso de edición, por exemplo, é algo que eu aínda estou tratando de mellorar 3 anos despois de comezar con este proxecto. Pero creo que é importante ter en conta que temos recursos limitados nos que tamén se inclúe o tempo e o espazo mental que temos para a creatividade e para ocuparnos deste tipo de cousas. Por iso, o que sempre intento dicir é que se tes algo que contar, intentes facelo o mellor que poidas e o resto xa se irá vendo.